Bueno, estou aquí para ver se do legado do Tibo, porque nominaronme aquí dúas persoas que parece que me queren moito, como son o meu irmán Óscar e o querido fillo, e bueno, tócame mollarme. E ao mesmo tempo vou nominar pois, a meu cuñado Jesús Fernández, que deixe de andar por monte, que se lave algo, a meus sobrinhos Diego e David Castro Fernández, tamén a outro meu sobrinho José Carlos Castro, e como non aos meus queridos compañeros de fatigas de traballo Tino e Ovidio Miranda Pazos, e xa saben, se non cumplen co seu, que teñen que pagar a cena. Eu non son de carne, máis ben son de marisco, o sea que xa sabedes. Madre que te pariu! Cago en Dios, estaba preparado pero non toca.